Señoras y señores, son las 6:32 minutos de la tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato e hoxe é venres, eh? Venres, ven a fin de semana. Bueno, veñen eses días complicados, no que a xente sae da casa, pero hai xente que queda a cociñar, eh? E se quedades a cociñar, tedes que seguir as receitas do A Voltas co Prato, que xa sabedes que, como a sempre, onde están? En arroba A Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, moi mal asunto, mal feito. A nos parecenos fatal que non nos sigades nas redes sociais, así que, por favor, seguídenos, que queremos chegar aos 5.000 e ainda non nos somos. Levamos toda a semana propoñendo receitas maravillosas, receitas espectaculares e que arrecenden. Eu creo que hoxe ímos dar un toque un pouco así, diría doce, porque recordade que na fin de semana podedes cociñar na casa, podedes cociñar cos nenos, cos cativos, cos maiores, toda a xente da casa pode cociñar, e aquí tamén cociñamos todos os días. Bueno, eu diría que con dúas persoas que ás veces están ben, outras veces están mal, pero no fondo querémolos moitísimo, así que pasen, por favor, e damos un fortísimo aplauso para Xulio e Merche, un aplauso para eles! Don Xulio Mato. Don Frank, como estás? Moi ben. Gústame chamarche Don Xulio Mato. Don, non sei por qué. Non sei, hoxe te traxo moitos recordos de Silleda. E logo? Da feira. Estiveche na feira, en Silleda? Sí. Na Semana Verde? Mandoume moita xente recordos a ti. Pero, espera. Fai cañotas, que fai cañotas? Eu, hasta ahora estará deitao. Ese que era, a unha da tarde. Estará xantando. A unha da tarde, non. Maná, de verdade. Pero de verdade, que a xente che manda moitos recordos. É que é increíble porque, mira, un día durmes pola mañán e xa che din que eres un dormilón todos os días. Sí, é que ti durmes todos os días pola mañán. Bueno, tamén vas ao detalle, a anécdota. Madrugar son as 10, pa ti. Bueno, iso é madrugar moito, eh? Até da mañá, buen esforzo. Pero en serio, coñas aparte. En serio? Sí. Bueno, pois para nós xa sabedes que é un prazer que a xente nos recoñeza, nos pare, e sacar fotos con todo o mundo, que nos encanta. E sobre todo que vexades o programa todas as tardes. Pese a estas caras. Pese a estas caras, sí. Pero temos a cara bonita, que é a de Merche, como estás? Moi ben. O sea, que sorprendida. O sea, que todo o que din de ti é certo. Que? O que din de que? Que durmes todo o día, que non faz... A media horiña que estamos aquí. A media hora... Pero hai que facela ben, eh? Non hai tampouco que decir. Hai que estar. Hai que estar. Hai que descansar para estar. Hai que descansar para estar. Pois, señoras e señores, eu creo que hoxe imos intentar traballar e imos cociñar algo riquísimo que nos trae Lola de Couso en Coristanco. Eu son Lola de Couso do Ayuntamiento de Coristanco. Vou vos decir a miña receta de xelatina de frutas. Primeiro, lavar a fruta, pelala e troceala. E deixo aí apartada nun bol. Poñémosle a hoja a ferver, que a gelatina e o azúcar e remexemos todo. Cando estea lista, sacámosle e botamos de zumo de limón. Ahora metemos todo eso nun molde coa fruta en capas e metémosle na nevera durante 3 horas. E pasado ese tempo, desmoldámosle e sale riquísima. A ver que tal lle sale aos cociñeros, que vou probarla. Un bico para todos. Bueno, a nosa queridísima Lola propón unha xelatina de froitas de temporada que non sei así a bote pronto que vos parece. A mí gusta, é moito. O que pasa é que unha vou facer porque non me sale ben. Ah, claro. E ti, como eres o cociñeiro profesional, non o vas facer. Non vou facer... Non, porque eu non lle teño moito a man pillada... A nada. A nada. E menos a gelatina. E menos a gelatina. Non, en realidad non a facemos porque non dá tempo a que enfríe. Pero que vas facer, entón? Vou facer unha torta de froitos, con froitos de tempada tamén. Mira que bonito, eh? Sí, están bonitos. O noso bodegón do día de hoxe está precioso, eh? Pavías, cereixas... Os pechejos, os amorodos, as moras, bueno, as cereixas, que rico. Tres destes e outro máis que teña tamén unhas framboesas, vou utilizar tamén. Vale, Merche, dona mestra das tortas, o sorriso inesquecible da Televisión de Galicia Rodal. Eu vou facer unha torta de froitas, pero é que me gusta moito, gusta non me da xelatina, pero que me gusta moito as masas quebradas, a sablé, a crema pasteleira. Entón vou a facer unha típica torta de froitas con crema pasteleira. Que raro ti indo ao clásico, eh? E con capas. Con capas e indo ao clásico. A verdade é que Merche está innovando hoxe, innova no A Voltas co Prato. Fixastes vos o bonito? Arrisca. Fixastes vos o bonito que é o que temos detrás? Como da Voltas que ten... Gracias aos compañeros que o fan e que traballan moito por facelo, pero fanme gracia as cereixas que fan como un corazón. Ese é o amor que sentimos nós tamén pola cociña aquí na Voltas co Prato, así que hoxe cociñamos con froitas de temporada, como fío, eh? Con froitas de temporada na Voltas co Prato, marchamos con Don Xulio Amorodos Mato. Imos alá, veña. Xulio.
Xulia Moro dos Matos. Xulia Moro dos Matos, sabes que me encanta, bueno, o Morodo a min, eh? Sí, sí, no, te gusta todo que sea, sí, papar. É verdad, todo o que se xe comer é a frutas, bueno, de verán. Me vou facer unha masa moi sinxela, pero que ten un diferente, un ingrediente diferente, moi curioso, mira. Tira. Oh, para. Vas botar vinagre á sí, masa. Sí, digo che por qué. No, no me digas por qué. Sí, sí, en realidad, dime por qué fas eso. Mira, digo che por qué. Unha, porque nos axuda que actúe sobre o glute, a hora de desarrollar o glute da fariña, e outra, porque nos queda un resultado máis o xaldradiño. Bueno, pois xa temos gañadora do día de hoxe, chamase Merche Rodal, así un que, señores e señores, un aplauso para ela, que xa gañou antes de empezar. Maravillosa, Merche. Antes de comenzar, xa gañou, eh? Increíble. Tranquilo, gañota, tranquilo, non se por eso. Mira, aquí teño 225 gramos de fariña, de trigo normal. Vale. E 55 gramos de azúcar glass, de azúcar, vale, de azúcar moído, de azúcar moído. E agora, con 100 gramos... A túa querida manteiga. De manteiga, porque é unha sobremesa, é unha masa que leva manteiga, entón eu botolle manteiga. Moi ben. Tamén as masas levan vinagre, non? Esta en concreto, sí. Xa. Non inventei eu, eh? Mira, no, pois pues, es que inventou quedou descansado tamén. E agora, sí, tamén quedou descansado. Quedou pero sorprendentemente o resultado é bo. Bueno, vale, xa veremos. Mira, eso por eso xa verás. Que ver, después, a Lola. E que a cantidad de vinagre que leva, non creo que lle, bueno, que lle afecte o sabor, eh? Vinagre, de feito, non lle vai afectar. Leva unha cucharada de café. Mira, agora aquí, vale, con isto que fago é, vou integrando a fariña hasta facer unhas faragullas. O de sempre, que, non? A manteiga temperada. Eso é, que quede. Vale. E agora utilizo as mans, pero despois, como hai que botarlle 60 centilitros de auga... Tamén. Sí? Perdón, 6 centilitros de auga e ese poquinho de vinagre, que é unha cuchariña de café. Entón vai quedar moi pegañoso e traballamos con a culler. Vale. E despois, enfriámolo durante unha hora para que nos quede duro para poder traballar, porque senón non vamos poder traballar, eh? Queres que che bote auga, que che xudo? No. É que tampouco pensaba, eh? No, sí. nin pensabas traballar, tampouco. Nin pensaba traballar. Bueno, imos deixar aquí a don Xulio Mato, marchamos con Merche Rodal a ver como lle vai a ela. A deusa das tortas. Queridísima. Caramba. Ilustrísima. Tens moitas grandiosa esperanzas postas en min, eh? Non sei se serán demasiadas. A ver, tamén irá a cabalo gañador. Nada, sabe como ir a cabalo gañador. A ver, ti falo mismo. Estou facendo unha masa sablé, que é unha masa quebrada, pero doce, con máis cantidade de... Unha masa, perdón? Unha masa sablé. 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 Que é como unha crebada, pero... Con máis manteiga e doce. Cousas de Merche, podemos dicir. Azúcar, manteiga... Mira, son masas que son moi sinxelas de facer. Non merece a pena comprarla feita no súper, que non tardas nada. Vale. Fariña, sí, azúcar moído, un pouquiño de améndoa moída. Ah, que rico, con améndoa. Manteiga? Sí. E nada, a xema dese ovo para simplemente compactar. Moi ben, gústame. Pois, señoras e señores, 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato, por favor, chamade. Sobre todo, chamade se vos parece mal botarlle vinagre a unha masa. Se vos parece mal botarlle vinagre, vos chamade e dicide ben alto, ben claro. Queremos saber a indignación dos galegos e as galegas cando ven a Xulio Mato botándolle vinagre a unha masa. Se vos sentides mal, desamparados, se Galicia está agora mesmo... E se vos sentides mal... Alucinada, consternada... Chamade a Voltas co Prato. 664-483-419. Recordade que repartimos Coita cartiños. Cala, Xulia, deixeme se rematar. Se sinten ben, que chamen tamén. Si se sinten ben, que non chamen. Recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 do outro, como sempre, na Voltas co Prato, repartindo cartos e pasando ben, que é o que nos gusta. Ai, Merche. Xa casi está. Vinagre. Non probei nunca, eh? Vou votar, eh? Bueno, se non probou Merche, entón iso ten que ser un desastre xa. Se a Merche non se lle pasou pola cabeza botar vinagre a unha masa, Xulio recolle o material bueno, e marcha para Silleda. Ala, vamos chamar a convidada de hoxe, señoras e señores, despois de moito agardar, que pase, por favor, Lola de Couso en Coristanco, un aplauso para ela! Hola, Lola. Que tal, como estás? Hola. Como estás? Estou ben. Estás ben? Moi ben. Así que ves de Couso, que é unha parroquia de Coristanco, unha aldea. Sí, unha parroquia. Ai, que bonito. Encántame que a xente viña da súa parroquia. Eu son de Santa María de Arzúa. Santa María de Arzúa, son así, eh? A nosa parroquia así. Vamos ver o que fai a nosa querida Merche. Vente, vente por aquí. Bueno, pois esteño a masa... Contelle aquí. Hola, Lola. Hola. Está ben, saudará, sí. Teña masa quebrada. Tiña que, se tiveramos tempo, iría ahora a nevera media oriña, unha oriña. Pero con non temos tempo, e vou estirala entre dous papeles de forno. Ah, vale. Muy bien. Esta pero o seu sería que repousara un pouco, sí, non? Sí, que se enfriara... Para traballala máis doada, porque senón así vai a ser un pouco máis complicado. Pero bueno, non sí, pasa nada. Sí, é que senón van che quedar as mans así todo... E teño un bol aquí, mira, para lavarme, ves? Ves, así. Ten o bol limpador.
O bol limpador. Esa vai a ser a primeira capa da nosa torta. Despois, vale, poñeremoslle un pouquiño de marmelada, que si tamén o mesmo. Se tiveramos tempo, faríamos unha compota, por exemplo, de cereixas, que estamos agora en tempada. Rico. Que quedaría espectacular. Pero como non hai tanto tempo, se queremos unha torta máis rápida, pois unha mermeladiña rica do súper tamén. Pero se non, se queres facerte a marmelada, tampouco é complicado, non? Non, eu fago, aproveito a froita que este ben madura. Con azucre un pouco, non? Un pouco de azucre, sí, non, nin menos, de, menos da metade do peso da froita. Xulio non sei por que fixo, dixen un pouco de azucre. Un palé de azucre. Un palé de azucre. No, hai que aproveitar a froita que este ben madura. En lugar de facer unha marmelada, facer case unha compota. Vale, aquí temos debate sobre como se fai a marmelada ou a compota. Pronto estará tamén nas redes sociais do Voltas co Prato, vale? Como facemos compotas e marmelada. Que máis? E despois, a crema pasteleira. Crema pasteleira, feita tamén na casiña. O sea, que a túa basicamente vai ser, primeiro por debaixo vai levar o que é a masa, despois vai levar A marmelada, despois vai levar a crema pasteleira. E despois ese mix de froitas, froitas de tempada. Que te parece, Lola? A mí parece moi ben, sí, está rica. Ti eres froiteira? Sí. A mí gustame moito, así na temporada de verán, a froita, buah. Fresquiño, guau. Que vai? Rico está. Home, non me digas que engorda a froita, entón xa desmontámoslo o chiringuito. A froita de verán, engorda, ten moito azúcar. Entón un churrasco que fai, Lola? Ai, eso é delgaza. Vamos ver o de Xulio Mato, veño. Tira por aquí, ponte aquí, Lola. Vamos ver o de Xulio, así hola, que o churrasco hola, delgaza, Benvida, mira, eso tiña aquí a miña masa, que como dixen antes a cañotas, era moi pegañenta, vedes? Como é moi blanda, porque ten moita manteiga. E ten o meu ingrediente secreto de hoxe, que é o vinagre. Lola, dillo aí, pa que lle bota vinagre, pa que? Non sei pa que. Ben, sabrá pues mira, xa lle expliquei, pero este ten a cabeza que non lle collo sal. Entón, mira, o que fai é actúa sobre o glúten, desarrolla de outra maneira e fai que a masa quede un poquinho máis osaldrada. Non lle aporta sabor. E abre xas ventas tamén. E abre xas ventas cando cheiras como fixeste ti. É que, por favor. As ventas, sobre todo. Esta mesa, como ten moita... Perdón, esta masa, como ten moita manteiga, sí que necesita unha hora de forno. Entón, o sea, de forno, de frigo, de nevera. Vale. Entón, sí que ten que ir unha hora para nevera, porque agora sería, como vedes, imposible de traballar. Vou che quitar a chapa, que te estás confundindo moito, ti. É que, non sei, paso moito tempo contigo. No, eu creo que foi o vinagre que che borrou as ideas. Sí. Foi o vinagre que che borrou as ideas. Moi ben. Reposando. Entón, vou empezar a preparar as miñas froitas, que son amorodos, framboesas, cereixas, Esto eu chamo de briñón, pero non sei como é. Peladillos. Peladillo. En calquera caso, Lola, cal das dúas receitas crees ti que che pode gustar máis, vendo así un pouco, son bastante parecidas, pero... Habería que esperar ao final, a primeira. Claro, eres mellor de esperar, non? A ver se o vinagre sabe ou non sabe. Eu creo que sí, efectivamente. Sabe. Pois vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes despois, chamote, vale? Moi ben, gracias. Un aplauso para Lola, por favor, gracias, que está connosco na Voltas co Prato. Dende Couso, Concello de Coristanco. Ai. De verdade. Mira que cereixas, mira como están, Creo que nos chaman un afectado ou unha afectada polo vinagre. Polo vinagre, bueno. Penso que sí, Penso que sí. Imos a Vila de Cruces. Maruja, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Boa tarde. Medo me dá. Pois, hoxe bastante ben. Home, hoxe non chove tanto como estes días, ou sí? Bueno, chegoulle ben, xa choveu bastante ontem, hoxe xa... Chegoulle. Oiches, a vedes ter un balse que compartimos con Rozúa, ten que estar cheo un balse de Porto de Mouros. Bueno, está cheo bastante. Ten que estar. Bueno, aquí a pregunta que se fai todo o plató e toda a Galicia é por que pensas ti que a Xulio se lle pasou pola cabeza botarlle vinagre á masa da torta? Bueno, parece unha cousa así algo rara para min o vinagre. Pero... É que é así. Eu estou contigo, Maruja. Sí. Eu estou contigo. Pois... A mí tamén me sorprendeu. Parece raro, pero gustaríame estar aí para probarla, porque este cadra estaba boa. Pero para iso xa sabes que podes vir cando queres, que estás invitada, Non, xa sei, pero... Cando queres, además sendo veciña, vamos, tes o pase premium. Chegas aquí e xa te pasan directamente ao plató. Por ser medio veciña. Agradece, si A todo isto, que tal foi a festa do Galo de Curral, que foi agora fai un par de semanas? Bueno, fixémolo aquí. Buenísima, e saleu un mojalo exquisito. A mí tamén, que ganei. Creo que non seguiu a túa receita, por iso... Sí, seguramente, sí. Bueno, Maruja, mandámosche un bico... Era moi parecida. Pois moi parecida. Mandámosche un bico moi grande e grazas por chamar, vale?
Vale, gracias a vos. Estou encantada de falar con vos. E nos encantadísimos de falar contigo. Un bico grande. Chao. Vale, un bico para todos. Chao, chao, chao. Chao, un bico. Creo que me está chamando Merche Rodal. Está así levantando a mão, como no cole. Como no cole. Profe, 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 profe. Seguinte. Que queres ir ao forno? Quero ir ao forno. Mira, puse unha masa. Agora, vou a poñerlle un papelinho e un peso por riba para que non medre. Vale. As nosas favas secas de sempre. Sempre, estas son reutilizadas. Recordade que non as podedes utilizar despois para cociñar. As favas que se utilizan para este tipo de masas ou para cocer no forno despois non se poden utilizar para cociñar. Feixóns, garabanzos, o que teñades na casa. O que teñades na casa. Canto tempo, temperatura? Media horiña a 180 graus. Media horiña a 180 graus e vai nos ir a masa espectacular. Ou non, Merche? Sí, esa é a idea. Mentre a masa se vai preparando, sabes que vou facer eu? Contarlle cousas a Galicia. Galicia, porque nestes meses é boa cousa apañar todo o que se nos poñan por diante. Tedes peixeguero na casa? Cereixas, fatóns ou framboesas? Pois compartid a vosa fortuna cos achegados. Eu apunto, se me chamades. A outra opción é ir polo mercado. As froiterías están nun dos seus mellores momentos. Gorentosas cereixas, amorodos, nésperas, pavías. Enchede con elas as vosas merendas. E, por suposto, cociñad algunha torta con más que temos hoxe aquí. Cunha base sinxela de galleta ou biscoito, unha crema que vos guste un pouco máis. Xa te desmontada unha boa festa. Hoxe é venres. E mañán é un bo día para meterse na cociña, que sabemos que moitos non podedes a diario. Probade as nosas receitas e xa nos contades. Como sempre, xa sabedes onde van estar. En donde? A ver, contestademe vos. A ver, en @voltascoprato. Claro, onde van estar? Seguídenos aí. Follow us, como din os ingleses. @voltascoprato. O forno. Sí, o forno. O forno, xa? Merche, é o forno. O meu? Sí, eu creo que sí. Mi madriña. É o forno máis rápido da historia. Canto tempo pasou? Media hora. Media hora, eh? Media hora de masa televisiva. Pero fixeche moita masa hoxe. Que pasada, eh? Vamos alá. Aquí estamos. Media hora. Pasou isto aquí cocéndose. Bueno. Veña, a ver como está. Deixamos aí, sacamos os feixóns. Bueno. Mira que bonito, eh? Non o vou tocar. A ver se me vou... Ten masia. Podes tocar o que ten masia. Ah, vale, sí. Bueno. Fixade, vos sabe que maravilla. Que maravilla. Marmelada, crema pasteleira... Que rico, eh? E froita. Espectacular. Aí está, grande Merche Rodal. Vou te deixar aquí coa túa masa e marcho con Xulio, vale? Moi ben, moi ben. Agora supoño que vas botar a marmelada, crema... Marmelada, crema e despois as froitas. Perfecto. Pois vamos con Xulio, veña. Xulio, mas... Vamos aló. Hola, cañetas. Estou aquí de volta, eh? Que tal? Xa te deixo, xa. Que tal? Queimaxete moito. Mira, vou te explicar o que teño aquí. A ver, mira, amorodos, framboesas... Que rico. O peladillo, como falamos. Cereixa, non, tamén, sí. Cereixa. Mira, vou botar un poquinho de farinha de améndoa. Me gusta, sí. Sí, sí, a miña améndoa que me flipa. E un poquinho de azúcar moído. Vale. Azúcar moído. E agora vamos a remexer todo. Isto vai ser... A isto non lle botes vinagre, non? Non, xa lle botei a masa, como ben recordarás. A isto non. Mira, e despois dunha hora queda duriña, ves? Queda como unha pedra, claro. Non como unha pedra, pero ainda queda tal, pero queda para poder traballar. Non vai quedar dura con vinagre. Claro, co vinagre que lle botei. Con vinagre que lle botaste. Seguimos coa pregunta de concurso, veña, que me apetece. Cal crees que vai ser, Xulio? Que ingrediente secreto utiliza Xulio para a súa masa? Vou facer eu de Xulio. Vinagre, cañotas! Vinagre! 664-483-419, chamada ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. Que ingrediente secreto utilizou Xulio na súa masa? Vinagre. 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 Vale, bueno, pues vamos alá. Aquí teño un poquinho de queixo crema. E aquí unha marmelada do súper tamén, porque xa que foi Merche, encarguei unha marmelada de albaricoque. Xa traballou ela por ti, non? Xa traballou ela por mí. Entón, agora o que vou facer é mesturalo. Que rico, e vamos ter unha pequena cremiña. Sí, moi rica. Super rica. Hola! Marmelada de albaricoque é un pouquinho de queixo crema. No, cantidad, para que nos sirva para a base do noso... Bueno, isto salvo o vinagre, que os saibas, eh? Isto salvo o vinagre, porque aparte queda super rico. Isto queda super rico para comer así, eh? Con unha culler, ves, integrámoslo todo ben. No, no, eu xa o comería así, eh, a palabras. Hombre, e ben seguro. Con tal de non facer nada máis, abrir dous botes e mesturar... Xa está. Bueno, igual sin mesturar. No, así, palada de queixo crema... Palabra que queda super rico, super fresquiño, xa verás. Que manía ten de darme de comer, eh? Encanta. Sí, así te teño. Mira, me dá gusto verte. Queda super rico. Entón, este vai ser o relleno, super sinxelo, máis sinxelo que isto. Moi rico, sí, sí. Vale.
Espera que... Atendemos. Si ves que tal, repartimos cando queiras, eh? No, cando mandes, tío. Ah, como estou mandando agora, ti. Parece, che ben. Aquí, o que manda es ti. Vale, perfecto. María de Ourense, que tal? Boa tarde. Boas tardes. Como estás? Ben. María, tens que apagar a televisión e escoitar polo teléfono, eh? Ah... Vale, mellor así. A ver, como estades por Ourense? Chove, trona ou non chove? Pero sabes unha cousa, se vais a televisión non te escoito a ti. Que dixo? Se vais a televisión non te escoito a ti. Se vais a televisión non te escoito a ti. E tesme que escoitar polo teléfono. Ah, eso sí, é verdad. Vale, María, está ben. Ti afino o oído no teléfono, vale? Estate atenta. Vale. Vamos alá. Que ingrediente secreto engadiu Xulio na súa masa? Vinagre! Moi ben, ves como escoitaches, 50 euros! Moi ben. 50 euros, María, ves como escoitaches ben? Gracias! De nada, non hai problema ningún. Ti, non te preocupes, agora cando colgues xa podes subir outra vez o volumen, vale? Vale, gracias! Veña, un bico, María, bueno. Chao. Hasta logo. Gracias. Hasta logo, chao, chao. Oio polo teléfono. Que dixo? Non sei que dixo. Que dixo, que tonto era o tipo do teléfono. Seguro. Bueno, mira. Ay. Ahora, ves, temos que ir estirando. Mira, rímonos neste programa, eh? Sí, oh. Cociñamos, sí. Nada, pero rir... Sí, ti estás estirando a tua masa, non? Estou estirando a masa, que como... Mira, toca, que fría está. Sí, que está, claro. Está moi fría a manteiga, sí. Dá traballo, pero ten que ser, é a única manera de traballar, sí, para que despois despegue. No, mira. Ti queda aquí co teu, que eu estou aburrindo aquí contigo, marcho con Merche, vale? Vale, veña. Veña, ala, vamos con Merche. Ai, Merche, que bonito, que cara de gañadora tes, eh? Mira, usen así a primeira capa de marmelada, a segunda capa de crema pasteleira, e ves que no centro subín máis a crema pasteleira. Están facendo como unha pirámide. Claro, para que as froitas queden aí máis bonitinhas. Ah, vale, porque despois iso non che vai baixar a crema, non? No, a crema fixen, sabes que hai moitas formas de facer a crema pasteleira. A de hoxe é un pouquinho máis compacto. Vale, para que non se baixe nin nada. Perfecto. Entón, o plan agora que é ir colocando todas as froitas para que queden bonitinhas. Efectivamente, aí como nos gusten. Sabes, isto é a parte artística do programa. Que rico, eh? Aí, un pouco combinando. Que rico vai estar isto. É unha pregunta, as cereixas vas de quitar o carabuña? A carabuña, sí. Pero as amorados, sin embargo, deixa a parte verde, porque lle queda... adorna moito, sí. Pero a xente non lle come normalmente. Non, despois non hai que comer. Lola, despois non hai que comer as follas. Lola, non comas, vale. Lola, non comas as follas do amorodo, por favor, eh. Non o vas comer, ou? Non. Ah, vale. E agora estás colocando... As pavías, por exemplo. As pavías, claro. Nada, isto é... Que bonito. Este momento de decoración. Pois está moi chulo, eh? A verdade é que queda bonito. Sobre todo o que nos gusta das tartas así, das tortas de verán, é que son moi coloridas, porque a froita de verán, como sempre, ten moitos cores. Claro, e despois esta torta, pois en outono, faz con outras froitas diferentes, e outras froitas diferentes é unha torta diferente. A verdade é que sí. Mira, sabes que estaba pensando, normalmente facémoslo máis tarde, pero podemos soltar a pregunta de concurso porque ven ao caso. Parece che ben? Sí. Veñemos alá. Tres froitas é o que queremos saber que lle puxo Merche á súa tarta. Cales foron esas tres froitas que lle puxo Merche á súa tarta? Por exemplo, cereixas, pavía e amorodos. Cereixas, pavía e amorodos, vale? Cereixas, pavía e amorodos. 664-483-419. Comezada a chamar que queremos que fervan as liñas telefónicas do A Voltas co Prato na Televisión de Galicia. Bueno, tamén lle puxen agora arandos, vale? Vale, pero danos... Valen nos tres. Cereixas, pavía, arandos, e se nos queren dicir amor, o que queiren. O que queiren. Que, por certo, se hai xente que está preguntando na casa, a crema pasteleira como a fixo Merche, no noso Instagram vai estar, vale? Vai estar no noso Instagram, así que moi atentos e atentas ao Instagram do A Voltas co Prato, porque ali vai estar a receita tamén desa crema pasteleira que fixo Merche. Vou ver a Xulio, vale? Vale, moi ben. Antes de falar co público, vou falar con Xulio, porque eu vexo un pouco agobiado, machacando. No, estou perfecto, estou perfecto. Vamos, vide comigo. Estou perfecto, mira. Fixádevos. Ves, a miña torta... A túa torta ten un aspecto malísimo. No, é así. Non sei se será así ou non, pero... É así, explícoche por qué. Sí, explica, estás moito explicado. A crema, escoita, é unha torta rústica, a crema que probaxe, o quentala vai quedar moi licuada, entón, o resto, vamos a ten que quedar... como abrazando todas, sabes? Sí. Por moito que abrace, bonita non vai ser. Xa verás. Te abraza. E se é bonita, paga o churrasco, oxe. Veña. Xa está. Se é bonita, paga o churrasco, oxe. Pero pa toda esta xente, eh? Pa ti.
Patí. Pan, patí a más que chutas. Ahí metiche, metiche. Ahí vale, querías me fastidiar. Ahora va o forno, 190 grados durante 30 minutos. 190 grados, canto, perdón. 30 minutos. 30 minutos, pues veña. Así que... Metémoslo en el forno, 190 grados, 30 minutos. El churrasco facemos... para 12, por favor. Tate calado. E mientras hacemos que se coce eso ahí, e hacemos más televisiva, íbamos a hablar con el público, dos vueltas con Prato, a ver qué nos contan, veña. Íbamos solo, voy a ir al micro. ¡Epa! Vamos a hablar con Lola. A ver, un aplauso para Lola, me queda sí, maravillosa, está aquí aguantando. Ay, Loliña. ¿Cómo estás? Yo estoy muy bien. ¿Estás bien? Mm. Tienes que pagar el churrasco a ti también. Hombre, ya que no me engorde. No me engorde, dilo a ti. No, churrasco no engorde, engorde. Engordamos, claro. Claro, engordo, claro. Eso es así. No eso es así. Pues mira que me va a salir cara a broma, ¿eh? Cara. No pensaba... Pero esa tarta no es bonita. Que... Va a ser fixe. Que va a ser bonita a tarta. Me digas que va a ser bonita a tarta, no, sí. Bicho que meteu ahí. Sí. Vamos. Eso no la fa ni un neno de 3 años. Mm. Así de feo. ¿Qué crees? Cheira a carbón, cañotas. Cheira a carbón. Bueno, ¿qué te parecen las receitas que están haciendo? Muy bien, sí. Parece-me bien, sí. Pero de Xulio es feo, ¿verdad? A mí me parece precioso, pero de Xulio... No tiene tan buena pinta. No, no tiene buena pinta. A mí está rica, ¿eh? Pero aquí como, como aposta fue de visual, de ver cómo es de bonito, veremos bien. Tiene que marchar, que me está... Digo, ¿quieres que sea rica? No, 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 es rica sí, pero que sea bonita, bonita no. No. Bonita no. Venga, marchamos, marchamos. Dale un aplauso a Lola, que está con nosotros, no vueltas con Prato. Venga, un saludo. A ver. Escoita. A ver cómo está eso. Vamos a ir a un sitio que admiten tarjeta, ¿vale? A ver cómo está eso, a ver cómo está eso. Atención, bueno, que íbamos a abrir el forno. Vamos. Vamos a ver. Para, que va a ser... Para, por favor. Bueno. No empecemos, ¿eh? A ver, a ver. No empecemos. Vamos a dar un aplauso ya preventivo. Un aplauso mira, preventivo mira para Xulio Mar. No me digas que no me es bonita. Un aplauso preventivo. A ver. No me digas que no me es bonita. A ver. ¿Eh? Bueno. No es, ¿no? Bueno. Para churrasco no está. Bueno, no estará para chuletón, no pero para churrasco está, ¿eh? Está, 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 está. Está muy... Y ahora vamos a bueno, creo que tenemos que levantar a nuestra convidada día de hoy porque llegó el momento de probar, así que, por favor, Lola de Couso, un Coristanco, que se levanta y que venga conmigo. Venga, un aplauso para ella. Vente por aquí, Loli. Vente, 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 vente. Vamos por aquí. Esto es un escándalo, Lola. Esto es un escándalo. Ponte, ponte ahí en la zona de probar, que este de aquí. Aquí. No es bonita, no es bonita. Ay, Lola. Lola, Lola, Lola. No es bonita, no es bonita. ¿Qué tal? ¿A qué bonita, Lola? Sí, sí, es bonita. Lola. ¿Teñas comido más feas? Aquí sí. Lola. ¿E o más bonitas también? Pocas. Sí. A ver. Cuidado y masia. Eso, o sea, mira, mira, no, no, espera, espera. No, no, no la cortes, pon ahí. Vale, vale. Esta sí que es bonita. Atención, atención a torta de Merche Rodal. Así que, por favor, mira qué bonita es. Por favor, Lola, vai probando, vai probando as dúas tortas porque nos queda un minutinho. Temos que dar pasos de Hora Galega. Imos alá. Regina de Oia, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben. Pois veña, imos aló por 50... Trata mellor a Xulio, eh? A tarde sale, que teño que tratar mellor. No, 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 no. Sí. Merecias, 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 Regina, faime caso. Tenme moi alto, Regina. Por 50 euros, que tres froitas lle puxo Merche a súa torta? Bueno, puxo lle máis de tres, non? Sí. Amorolos, sí. Pavía... Sí. Que máis? Ten arándalos... Sí, xa vale, xa vale, xa está, xa está, xa está, Regina, moi ben. Moi ben. Pues Regina, un bico muy grande, gracias por llamar. Uy, he encantado de hablar con vos. Un placer, chao, chao. Taloguiño. Taloguiño. Bueno, dos tortas preciosísimas, creo que ya has probado a nuestra querida convidada, así que ímos a la Lola de Couso, en Coristanco. ¿Qué engaño o voltas co Prato do día de hoy? Siento, Julio, pero decántame por la Merche. ¡Merche! ¡A bonita! ¡Esta posiva que venceu! Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Nosos xe merendamos torta de froita de temporada. Chao. Hasta mañá.